Ola a todos, benvidos, son Isen e estou aquí para falar dunha obra clásica e revolucionaria Un cuarto de seu, de Virginia Woolf Preparadevos para unha viaxe fascinante pola mente desta brillante escritora O libro en cuestión non é moi longo Son 194 páxinas divididas en seis capítulos máis a introducción feita pola traductora Hemos saído curto pero intenso de pura sabedoría feminista Por que deberías ler un cuarto de seu? Ben, primeiro porque Virginia Woolf é unha das grandes figuras da literatura do século XX. Este libro é unha chamada a igualdade de xénero e unha crítica ás restriccións que as mulleres enfrontan no mundo da escritura. E escollino porque creo firmemente na necesidade de que as voces feministas sexan escoitadas e valoradas, ademais de que quería empezar a mergullarme na obra desta gran autora. Pero, de que trata o libro? Un cuarto de seu mergúllanos nunha reflexión profunda sobre a situación das mulleres na literatura. Wolf expresa a importancia dun espacio propio para que as mulleres poidan desenvolver a súa creatividade e expresarse libremente. Pero un espazo non é só literal, senón tamén metafórico, onde as mulleres teñan a privacidade e liberdade suficiente para falar, expresar e desenrolarse artísticamente. É un ensaio no que critica a sociedade da época que poderíamos trasladar a hoxendía en no que pon cuestión os roles de xénero dun mundo patriarcal. Neste caso non temos unha historia cun narrador tradicional, un cuarto de seu é un ensaio no que Virginia Woolf fala directamente con nós, os lectores, compartindo as súas ideas e reflexións sobre a condición das mulleres na literatura. Un diálogo íntimo e persoal que nos convida a reflexionar sobre o noso papel na sociedade. A súa vez, os protagonistas do libro somos nós, as propias mulleres, as escritoras e as aspirantes a ser. Un Cuarto de Seu foi publicado por primeira vez en 1929, pero a súa mensaxe e relevancia trasceden o tempo. A obra desenvolvese nunha época en que as mulleres tiñan unha presenza moi limitada na literatura e na sociedade en xeral. Por outra parte, ainda que hai lugares físicos específicos na historia, Un Cuarto de Seu crea unha atmosfera de introspección e reflexión. A través, de palabras de, a través das palabras de Wolf, somos transportados a un espazo mental onde as mulleres loitan por atopar a súa voz e liberarse das ataduras sociais. É unha viaxe emocional e intelectual que nos invita a cuestionar o status quo. O estilo de escritura de Virginia Woolf é único e innovador. Utiliza unha prosa fluida e poética, saltando entre ideas e reflexións con elegancia, numerando varios autores, obras e lugares da época. Polo que seguir as súas ideas é un traballo que me custou un pouco, xa que o meu conhecimento non se asemella ao da escritora. É certo que require unha certa adhección e concentración, pero a súa beleza e profundidade fan que a experiencia da lectura sexa moi gratificante, aínda que para min foi, foi un desafío porque estou pasando por un momento moi malo como lectora. Para min, o que máis me gustou de, un cuarto de seu é a súa capacidade para provocar unha reflexión profunda sobre a desigualdade de xénero e a necesidade de estazos propios para as mulleres. Aínda que foi un momento malo o que escollín para ler esta novela, non dubido en volverle a máis adiante con máis coñecementos. E iso é todo sobre Un cuarto de seu de Virginia Woolf. Recomendo este libro a todas as persoas que se interesen polo feminismo, pola literatura ou pola busca de igualdade. Se estades dispostos a mergullarvos nun ensaio provocador e inspirador, este é o libro para vos. Ata a próxima!